Queinaga ven a crecer desde o seu comenzo hai máis de 30 anos debido ao éxito que tuvo, a acollida boa que tuvo os seus produtos. Estamos a elaborar queixo de denominación de orixe en Arzúa Ulloa e tamén queixo tetilla xa desde un principio, desde os comenzos da nosa actividade. A dedicación que se pon en cada peza pois sempre repercute no resultado final. Para nós que os clientes poidan atopar os nosos produtos en Gadis é unha confianza, unha satisfacción.